Grazas, bo día. Moi bos días. Bos días a todas e a todos. Aquí estamos por primeira vez no barco. Por primeira vez no barco, mira que che digo. Mira que vimos de lonxe, bueno, con todas vos, Iker Mercado. Bueno, con todas vos, Concha Cocos. Que tal? Un aplauso grande. Nos vimos de lonxe, pero é un placer sempre estar aquí porque que celebramos hoxe a festa do Botelo? Cantos anos van? Banco é a 39ª edición, é dicir, 39, no? Como? A nós dixéronos. Cantos anos levades? 24. Claro, no. É que como estaba en números romanos, sabe lo que che digo? E díjoche outra cousa. Estas gafas que puxen eu, a graduación que teñen non é boa. Porque estas son as auténticas gafas de Castelao, pasa que ti lle quitache los cristais. Que teño ustedes porque non miraba nada. Comprouno nunha subasta en Sotheby's. Que traballo vai dar? Comprouno. Pois nada, borra, borra, reseteamos. Esto é un falso directo, quero dicir, se emite con 5 minutos de retraso. Que é o retraso que traemos nós un pouco tamén de serie. Dende Telebarco, vale, pra todo o mundo que nos ve dende Argentina e por aí adiante. Claro. Entón quedamos que eran 24 e medio de anos, bueno, moitos anos. Bueno, moitos anos dándolle ao Botelo o lugar que merece. Efectivamente, eso é verdad. Buina, físicamente, no corazón e tamén no bandullo así claro. Que eu teño un presentimento, presinto que hoxe vai ser unha gala interesante. Bueno, e como sabes, Concha? Porque son pitonisa. Efectivamente, é que é pitonisa. É pitonisa. E aparte leo xornais. Bueno, claro, está enterada. E estou enterada porque esta gala, bueno, esta é a gala, pero esta festa leva días, porque, por exemplo, mira, o día 10 deste mes xa estivo o Orfeón Valdeorrés. Efectivamente. O día 14 hubo unha proxección de cine, unha película que se chama Mi postre favorito. Efectivamente. Cal é o teu postre favorito? O meu, bueno, depende do día, pero arroz con leite, arroz con vaime leite. ben, éntrame ben. A min tamén, éntrache ben, moi sí. ben. Eu as filloas gústame moito tamén. Bueno, a min gústame todo, eh? Porque tamén un xeado de grelos tamén o probaría. Pois que máis? Houbo Mi postre favorito. Onte hubo aquí unha obra de teatro espectacular. Por favor, quen estaba onte aquí? Que levante a man. Aquí había moita xente, onte hubo unha obra de teatro maravillosa, mira, había un rapaz sí. que actuaba buenísimamente había sí. un que facía de arxentino, que facía, bueno, moitos papéis, era sí. moi parecido a ti. Pero que me dis? Moi parecido, verdad? Que se parecía un montón. E notará la presencia, pero non eu sei notaba a presencia, bueno, no. guapísimo, bueno. Ti moito máis guapo que o chaval, digo a verdad. Sí, el era mellor actor seguramente, pero ti eres unha gran persona. Bueno, a ver, hai que quererme como son. Es tremenda, é tremenda, Concha, tremenda. Non dixen que a película do postre favorito se fixo, se proxectou coa colaboración do Cine Clube Groucho Marx. Esto, bueno, onte foi reconversión de Ibuprofeno Teatro, aquí co compañeiro Davide González, tamén en escena, e tamén onte, non me esqueza de avisarvos, que se foi a apertura da exposición O Enxeño de Antonio Mingote, vale? En colaboración coa Fundación Ides podela ver na sala Abanca. Hoxe estamos nós, que é o gran, bueno, é o plato forte. Excusabades o botelo, porque aquí está o plato forte. Se non nos damos nós autobombo, cariño. Bueno, claro que non é nada, a ver. Non necesitamos críticas porque nós criámonos coas nosasas familias, non necesitamos. Xa temos moita. A nos xa nos deron bastante. E mira que che digo, que me perdo. Mañán, concertazo, non sabes con quen. Con quen, Concha? Con Amaral, no. No, ah. Que Amaral? Magín Blanco. Ah, vamos. Un aplauso, un aplauso. Claro que sí. Magín Blanco maravilloso. Claro que sí. Como che queda o corpo? Quédame o corpo abaneando, Concha, con tanta programación esto é maravilloso, é fantástico. É que mira, que colofón, é gran amigo, gran compañeiro Magín Blanco, é grandísimo artística, el é artístico, digo, el é unha persona maravillosa. É maravilloso e ademais é moi majín. No? Había que decirlo. Había que dicilo, a ver. Así que despois do que che acabo de contar, ti tamén intúes, presintes, nótalo no ambiente. Noto no ambiente que se nota, nótase moito no ambiente. Unha grande festa. Efectivamente. Eu noto presencias. Noto presencias. Aquí vai a pasar xente moi importante hoxe, vai haber homenaxes, vai haber de todo. Pero ti sábelo porque es pitonisa. Porque son pitonisa, exactamente. Ajá. E porque o li no Instagram. Ah. Pero porque me mandaron tamén claro. por mail, pero noto presencias non solo no escenario. Sí. Noto presencias no público hoxe. Que me dis? Noto, Iker, ti non o notas? Eu noto así. Ti cando tiñas aquel programa teu Cuarto Meigallo, Sí. que se falaba destas cousas. Falábase, é certo. É certo, É certo, é certo. As cousas hai que. E eu noto, bueno, presencias porque mire, é unha grande festa, unha festa popular, non só importante a xente que está aquí arriba no palco, sino a xente que asiste á festa, porque senón non teríamos Festa, a festa, efectivamente, valga tes la moita razón. redundancia. Sí. Entón, o pobo conta e eu noto presencias aquí que deberíamos desvelar. Bueno, entón, Eu noto cara de que non o creen. Que non o creen, que non o creen. De incredulidade. Incredulidade, moi ben. Unha palabra de nove letras. Vamos facer unha cousa, isto non estaba aquí no guión, non estaba en nada. Ah. Eu creo que debíamos facer unha demostración empírica. Ai, bueno, entón que necesitas, Concha? Tú pídeme. Non se asusten, unha demostración empírica é unha demostración en directo, vale? De Sí. probar as cousas para que así a xente poda creer, non? Sí. Isto hai que ver para creer. Mira que silencio se fixo. Mira, falando de silencio, vou Sí. quitar un pouco o silencio. Veña, porque eu sempre necesito unha música como para entrar en trance para facer as adiviñacións en directo. Por primeira vez no barco, eh? E seguramente por última. Porque eu gasto moita enerxía, son un corpo aberto. Tú sabes o que é ser un corpo aberto 24 horas, Iker? Bueno, Bueno, algo me contaron. Non che quería tampouco pero a entrar en ver, intimidades. No. Eu vouche pedir ti, bueno, perdón que fale de mí, pero tú viches o meu programa. Eu mireino moito pola radio, sí. E é pola radio por onde hai que ver. Claro. Entón, ti sentiche no meu programa, sabes que eu necesito trance e necesito que ti, por exemplo, como Sí. persona inocente que eres, porque el ten tantos anos como a festa do Botelo. Efectivamente. E eu pouco máis. Entón, gracias. Vas baixar, escolles unha persoa. Sí. Sí, dáseme mellor con persoas, animais, non. Bueno. Se algún animal que haxa, pois que non se preste, vale? E nada, voume dar a volta e vou adiviñar que persoa é, que hai por aí. Non sei por onde tes que baixar. Bueno, baixo por alí. Sí, estás seguro. Vale. Porque son adivina, pero as escaleras non as estaba vendo. Ti estás preparada, non? Eu Estou vou baixando preparada. Vou Mira, eu baixando. voume dar a volta, doume A ver, a vou volta. baixando. A ver. Doume a volta para que ninguén diga que eu, bueno, estaba esto conchavado. Nada, esto non está nada Concha, controlado, estou dando así un paseo por aquí. Porque hoxe, Mirando. Iker, estamos aquí neste teatro tan especial. Como Sí. se chama este teatro? Este teatro chámase Aurentino Alonso. Aurentino Alonso. No, quieta, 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 quieta. Espera, no, casi, casi. Dígocho eu. A ver, no. Laurentino Olmo. No, muller, no. Lauro Olmo, a secas. Ah, sí? Así, sí, Lauro Olmo. Pois que nome tamén. Bueno. Bueno, nada, non me meto. Veña, a ver, no, metémonos Sí. en camisas de once varas. Bueno, vamos Voume a ver. concentrar. Vamos a ver. Buenos días, como estamos? Buenos días, moi bien. Moi ben. Como se chama usted? Lola. Lola, fai moito frío hoxe aquí no barco, verdad? Está bien, está bien. Estase ben? Bueno. Bueno, a ver. Concha, que me podes dicir, Concha? Bueno, eu noto unha presencia dunha muller. Eh! Eh! Acertou! É unha muller. É unha muller. E dígoche máis. Que? Chámase Lola. Bueno, estou alucinando. Un aplauso, un aplauso, Lola. Estou alucinando. ¿Dónde está Lola? Lola. Gracias, Lola. Maravillosa. Estou alucinando. Maravillosa. Ti eres Oi. Aries. Oi, oi, oi. Casi, verdad? Casi. Que signo eres? Escorpio. Non xa dixen eu, Escorpio, viches como Moi ben, Lola, Escorpio, un placer. Ven en bos tempos para ti. Ven en bos tempos. Non che podo dicir máis, pero vaiche devolver facenda. En agosto. Outra adiviñación, Iker, porque Veña. esta foi así gratis. Veña. Ahora vamos Vale. a entrar en materia. Ok, pois veña, dá volta, Concha. Dou a Parada. volta. Ahora vou pedir, por favor. Vamos a ver. Pódeste poñer de pé, por favor. Bueno, a ver. Eu dígoche unha cousa, Concha, concéntrate porque aquí, a ver, hai moi pouquísima xente, moi pouca xente que saiba facer o que sabes ti facer. Bueno, porque son anos de preparación. Emociónome. Mira, eu teño os pelos, vamos, o piel da galiña teño. Mira, Coiro de pita. Non che digo máis, vouche ir dicindo. Vale. Presinto que é un home. Va, bueno. É un home. Bueno, é Bueno. un home. E que vai ser? Bueno. Un bicho. Eu presinto que é un home, confírmasme isto? Confírmoche, no? Confirmamos? No, confirmamos, bueno, sí, claro, esto xa podemos dicir. Confirmamos, Sí. Confirmamos, que é un home, eu presinto que este home, e que non mo tome a mal, Bueno, a ver. está escaso de cabelo, é calvo. Bueno. Bueno. Que? Que me dices? Ai, mira, de verdad que me estou arrepiando no corpo. Ai, Virgen do Carmen. Dios mío. Nena, Dios mío. Bueno. Vou abrir un pouco máis para ver que percibo. A ver, abre un pouco máis porque non sei se poderás velo, eu non sei, eh. Ai. Mira, vouche A ver, eu non sei. mándoche cousas. Mándoche cousas. Podo velo, non sei se podo velo, verdad, eh? A ver, concéntrate, Concha. Este señor é calvo, insisto. Sí. <laughs> Perdona que insista, cariño. Sí, ai, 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 ai. E non ten gafas, non ten gafas. Ai, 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 ai. É que non ten gafas. Que fuerte. Hoxe non as levas, polo menos. Hoxe non, hoxe non. No. Mi madriña do Carmen. Mira como fala, ten unha voz de home tal cual, eh. Ai, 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 ai. Tal cual, eu non me meto na cousa de ninguén, pero este é un señor. Claro, a ver, eu Mándame algo máis, mira, eu mándoche enerxía, vamos, Dime. Vamos, claro, como arco da vella, pero claro. Sí, É que sí, xa o noto, Iker, non fai falta que claro, te excuses. porque Este señor Mi madriña do Carmen. ten... Claro. Claro, porque é que Porque este señor é calvo. Efectivamente. <laughs> Perdona que insista, este señor é un señor calvo sin gafas e bueno, pois claro, como non ten pelo non ten canas, <laughs> pero igual ten algo polos lados que lle queda antes de... <laughs> Bueno, vámolo deixar así. Adiviñei ou non adiviñei? Podo dar a volta, Iker? Dá a volta, Concha, porque adiviñache. Bueno, Maravilla. moitas gracias. Como te chamas? Horacio. Horacio. Horacio, íbalo saber. Que maravilla, pídelle o teléfono, guapísimo. <laughs> Logo pídoche o teléfono. Que maravilla, Iker, por favor, un Moitas aplauso. gracias. Horacio, maravilla, pídelle o teléfono porque Ai, que se me arrepía o corpo, Home, se me arrepía a mí yo pensando que era un crollo. <laughs> E me sacas un cañón. Hombre, Eu a ver. creo, bueno, maravilla. Bueno, ahora que todo o mundo xa viu que teño poderes, eu creo que xa, bueno, está todo o mundo convencido Que eres pitonisa, pitonisa, pitonisa. de toda a vida. Con Xa miña nai certificado e sello. Sí, exactamente, mandáronmo de Madrid. Mandaron. Mandáronmo de alá, porque os certificados <laughs> están en la central, están en la centralita. Eu quería agora chamar aquí outra presencia, vamos baixar música á produción porque Iker, hoxe temos aquí unha presenza maravillosa. Mira, non sei se che comentei, eu creo que che comentei antes que vai haber, bueno, xente importante e que iba a haber un momento moi especial, sí, porque vai haber unha homenaxe, a unha muller do barco, polo tanto é unha mullerenaxe, digo eu. Ah, bueno, claro, tes razón. Unha muller, homenaxe, mullerenaxe. Claro, moi ben. moi ben conxugado, moi ben. Trátase dunha muller que é hostaleira, ela é Rosa Alonso, é a propietaria do local O Buraco bueno, seguramente todo o mundo a coñece bastante, pero para que a coñezamos en profundidade e para nós, que aínda que somos adiviñas non a coñecemos, temos un vídeo preparado, así que compañeiras, cando queirades, dentro vídeo. Moitas gracias. Onde me sinto máis en casa? E que <laughs> eu na miña casa só vou a dormir. Aquí como, aquí ceo. Esta é a miña casa. O buraco é a miña casa. Este local abriuse o 13 de agosto de 1988. Fai muchísimos anos foi unha carnicería e despois debeu pasar a ser xa, era droguería central, e detrás o buraco. A plaza non era peonil, pero había moita xente, había moito ambiente, estaba o bar do López, estaba o Agarimo aberto, o bar de Lucas, Piragua, e pouco a pouco pois foron cambiando, o sea, foron cerrando. Eres como a última resistencia, non quedan bares así. No, no. Dunha taberna así tal como está esta, con tantos recordos dos nosos antepasados, a verdade é que é distinta, é diferente, é máis bonita, é máis agradable. E aquí hanse feito de todo, hanse cantao, hanse bailao, hanse contao historias, tertulias, que veñas sola nunca te sintas sola, porque eu son unha leretas, <laughs> entonces xa está, xa che fago compañía eu. Por eso non dá feito. Normal. <laughs> É que ten que estar na cociña, é a camareira, é as relaciones públicas. Parte de atender ao poldo, claro. Claro. <laughs> Verdad que o homenaje merece porque sí. É a última Sí, que queda se lo merece, sí. desa generación Sí. xa, que non hai máis. Chegou a estar un tempo ela sola na plaza. Pero nos Dos 90 irmáns. a ruta dos viños por aí era bueno, increíble. A día de hoxe a cociña dela, a min, é un do mellor que hai por aí. Lo mismo te hace una salchicha riquísima que un chorizo casero, que un solomillo, Que unas que una empanadillas empanadilla de grelos. Os chipirois, que son Chipirois. famosos desde os principios, Sí. dos principios, os chipirois do buraco. Eu teño un fillo que está en Londres e cada vez que vén aquí non pode marchar sin comer as mollejas. As mollejas, sí. Mi hijo cuando viene de Barcelona es lo primero que pide. Vamos a casa de la Rosa A comer un a huevo comer frito. los mollejas Sí. y patatas fritas y huevos. É un pincho quente, Un pincho que a xente, quente e elaborado. A xente agradece moito. E o cuenco Sí. dos cacahuetes, O sea que non falta. <laughs> Pois a miña especialidade son os pinchos morunos. Gracias a uns amigos que me traen unhas especies de Dubai, a Toño e a Carmiña, a miña especialidade son os morunos. O que máis me gusta a min a cociña, <laughs> porque é unha herencia que me deixou miña madre, que cociñaba moi ben. A pesar de ter a cociña máis pequena do mundo, pero eu nesa cociña tan pequena seime organizar tan ben que fago, bueno, todo cuanto quero. Mi cocina es la cocina de Rosa, porque aquí solo entra Rosa, non entra ninguén máis. Rosa, nada máis, solo hai espacio para facer así e así, pero tampouco necesito naide máis, eh. Conmigo misma chégame. E bueno, isto é a barra e despois historias varias. Estas gafas eran de meu avó Ángel, do padre de miña madre. Este foi o último que me regalaron, Florinda se chamaba a señora, que dixo ao fillo, cando eu falte, quero que a Rosa lle regales este detalle. E aquí o teño, con todo o cariño do mundo. Moitos recuerdos. Hai moitos, pero fórono traendo tamén e fóronos deixando amigos e amigas, que algún tamén se marchou e nos deixou, e tamén me deixou aí os recuerdos. Fíjate, nosotros cuando llegamos al barco, allí nos metimos, hace 24 años. Pues aquí me quedo, esto Qué no se va a bonito. pasar de moda. Los viernes nos juntamos allí. Sí. Y lo que hacemos son Fiestas. cuchipandas. Y la Rosa supervisa todo. Os hijos ahora ya son mayores, pero que cuando eran adolescentes que iban allí y me lo dijeron ya de mayor. Iban a estudiar, a conocer la vida. <laughs> Aquelas pandillas que tiña eu de rapazas de 15 anos que empezaron aquí, claro, aquí esas rapazas fixeron bodas gitanas, fixeron despedidas de solteiras. A ver, ahora veñen, pero como mamás. Empezamos a ir alí porque facía un cóctel que era o Sidecar. Sidecar e o caballo loco. Viunos medrar, literalmente, porque levamos indo, pois, eu que sei, dende os 15 anos. E imagino que Rosa sabe perfectamente todas as nosas vidas, os nosos secretos. Totalmente, unha confidente máis, case. <laughs> Tenos visto chorar, reír, rajar, cantar, saltar... Porque tamén nos botaba moitas broncas, sobre todo cando saltábamos, <laughs> que saltábamos nas mesas en a parte de arriba, dicía que non saltedes, Non saltedes, que caia porquería para abaixo. Pois que sempre nos deixaba liala para todos os plans que facíamos. Sí. Quero dicir, que había que transformar o buraco en Hawái para celebrar unha despedida de solteira, a Rosa non tiña ningún tipo de problema. Que chegábamos ás 11:30 a cear, Ou ou 12, con cara de tristeza e fame, e primeiro nos botaba a bronca, pero despois sempre nos daba de cear. Sí, é que Rosa é como esas nais que primeiro bótache a bronca, pero despois ponse así cara de pena e sempre acaba cedendo. Como eu tiña cociña, cando se cansaban de beber, dicían, pois ahora vamos a comer. Entón, aunque foran ás 3, ás 4, ás 5 da mañá, eu sempre estaba aquí pa facer un bocata, pa facer unhas bravas. Bueno, eu amañecín aquí, ao principio, cando estaba a discoteca aí de Barredo, amañecín aquí tocando cura a misa ás 9 da mañá, pero moitos fins de semana, moitos fins de semana. Pero estou moi contenta, eh? Foi moi agradable traballar tantos anos neste burato, coñecer a tantas personas, querer tantas personas e tantas que me quixeron a min, do cual estarei eternamente agradecida, e non me marcharía de aquí por nada. Márchome porque cumplo 65 anos e entonces, bueno, tamén se a vida me deixa quero vivir un pouquiño de outra maneira. Pero si non, no, para nada cambiaría eu esto, porque este burato fíxome sentir moi feliz, moi feliz. No nos queda nada. ¿Y qué vamos a hacer? Hacemos el traspaso. Sí. Se queda clientela co bar. Sí. Ela forma parte, como decía antes, igual que o buraco, pois das nosas vidas, obviamente. De lo máis grande que pode existir, amigo de sus amigos. Prima, hermana, no sé. Como una más de la Es familia. una más de la familia para nosotros. Pois que queremos moito, que le vamos a decir? Pois sí. Nada, te queremos, te queremos. Te queremos, Rosa. Te queremos, Rosa. Te deseamos todo lo mejor, Te deseamos los amigos, lo mejor. la familia, todos para ti. Que non cambies. Buenas noches. A ustedes. Maravilloso vídeo. Nos quedamos, verdad, fans das camisetas de Cuchipanda. Por favor, que maravilla. Un aplauso para Cuchipanda. Maravilla, o sea, que tenrura, que maravilla. Pois agora pedimos que suban ao escenario a concelleira de Cultura, Margarida Pizcueta, e o noso querido alcalde, Aurentino Alonso. Un forte aplauso. Que necesitades de min? Un micrófono? Non, que suba Rosa. Que suba Rosa, agora sí. Rosa Alonso. Bueno, bos días a todos e a todas. Despois de o que acabo de ver, que non mo esperaba, por suposto, heime quedado un pouco conmocionada, tedes que me perdoar. A ver, en principio, como dicían meus pais, é de ben nacido ser agradecidos. Entonces, o primeiro agradecemento é ao señor alcalde desta nosa vila e á señora concelleira de Cultura. Ao meu querido amigo José María, o noso José do cine. Non o podo olvidar, porque sempre ha estado nos mellores momentos, nos menos mellores tamén, ao meu lado, como bon amigo que é. Quero agradecer esta mención de honra, que se acorden de min neste momento é moi importante pa min. Despois de tantos anos de traballo, é moito de agradecer que se acorden. Tamén lle teño que agradecer a este pobo que me acolleu no ano 1984, cando viñen a vivir para aquí, no que fun tan feliz e sigo sendo. E a todos os meus veciños da Praza Maior, por terme tanto cariño. No ano 1987 mércase unha pequena casa na Praza Maior do pobo e vendo que tiña un baixo, pensouse en por algo de hostería nese baixo e así naceu a taberna O Buraco. Os seguintes anos foron uns anos moi duros, de traballo e máis traballo, para saír adiante. Quero agradecer a aquelas persoas que naquel momento confiaron nos amigos, os amigos do Buraco, porque no Buraco nunca houbo clientes, senón amigos. Amigos que no tempo deixaron, que uns nos deixaron no tempo e outros seguen a visitar o local a día de hoxe, o cal é moi gratificante. A través do Buraco pasaron xeracións de xóvenes que comenzaron a vir con 15 anos e agora xa veñen cos seus fillos. Eses rapaces xa veñen sós, a mitad deles, a comer os morunos de Rosa. Eso para min non ten prezo. Agradecer tamén a esta familia que teño aquí de diante, que me fixeron unha encerrona que eu non esperaba e hanme posto un pouco nerviosa cando eu viña tan tranquila. Ao meu compañeiro de vida que me apoia e me anima todos os días. Grazas. Aos compañeiros da Cuchipanda, que nos coñecimos na mesa redonda do Buraco os venres pola tarde. Darlle as gracias a todos porque me queredes e me apreciáis. Non podo deixar de darlle as gracias a dúas persoas que un día me abriron as portas da súa casa e nela me fixeron sentir como si fora a miña. Eles son Elvira, que xa non está, que nos deixou, e Tito Gamarra. Moitas grazas por ser tan boa xente e tan boas personas. Quérovos moito. Grazas a toda a xente que de fora do noso pobo, que grazas á pizarra poderon coñecer e visitar a taberna, e a día de hoxe siguen a vir a visitala. Un entrañable recordo a todos os amigos e amigas que un día estuveron entre nós e hoxe han deixado de estar. A todos eles os guardo no corazón. Moitas grazas por acompañarme e haberme escoitado no día de hoxe, que é moi especial para min. Oxalá teñades un feliz día, comades o botelo, vos encante e o pasedes xenial. Gracias, gracias, gracias. Moitísimas grazas, moitos parabéns. Comentar que o cadro que recibiu Rosa como agasallo, como prenda, pois está feito pola súa autora, Lola do Porto, unha artista plástica valdeorresa. Que, bueno, que xa notades que fixo tamén o cartel da nosa festa, esta muller de ollos azuis maravillosos enchendo o botelo fantástico regalo, moitas grazas. E a continuación eu necesito que Marcos, por favor, me traias aquí outro micrófono, que me mova los marcos, porque vamos a ter un artista moi especial por primeira vez en 24 anos. Que tal? Un aplauso para Marcos, que está sufrindo en directo. <laughs> Moitísimas gracias. Pois moitísimos anos de celebración de festa, pero aquí faltaba unha personaxe que eu decía, pero por que non virá? Conseguimos contactar a esta persoa, así que con todas vos e todos vos, por primeira vez no barco, o Rei do Botelo! Bueno, Concha! Que maravilla! Bueno, moitas gracias. Non te podo... A ver, non nos podemos abrazar moito, pero bueno. Con todo este barullo, que maravilla, o Rei do Botelo, rei. Bueno,. Eu estou emocionado estou. Estás emocionado. Oh, sí. Digo eu, por primeira vez, que cousa máis rara, Sí. non, que non fora convidado antes. É unha cousa curiosa. É unha cousa, dígocho de verdad, porque eu son vegetariano. O sea, a ver. E tamén che digo outra cousa, que eu sonche da rúa, o sea, que non che son do barco, entón. Bueno, mira, no todo o mundo ten os seus problemas, Bueno, quero claro, dicir, sí, o sea, a ver. pero eu teño aquí, o sea, claro, entón por que lle chaman o rei? O sea, Eu o sea, que usted sei. dixo que era da rúa. Sí. Que forte, non? No, de Monforte non, da rúa. Sí, da rúa, bueno, de aquí ao lado. De aquí ao lado, claro, sí. Entón digo eu, O sea, rei, o rei, eu por que que sei, o rei, mira. rei republicano, aínda por riba. Claro, é que é un republicano, porque tamén como é a xente, non entendo, que a xente ten ganas, mira, perdona que cho diga, ten ganas de joder. Non, a xente. Bueno, hai xente que vive hai mal así no corpo. Hai xente mala. Sí, chico. Non sí, está sí, aquí hoxe, sí, pero hai sí, xente sí, mala. Oi. Na rúa, digo, porque usted é da rúa, supoño. Bueno, la rúa. Oh, bueno, non Bueno. sei. A ver. Bueno, a ver. Non digo que non están aquí hoxe. O sea Xente que non da rúa está. que está alí, que é mala. Bueno, ahora vamos facer un censo de xente mala ahora, pero xente que pode mellorar, pero a ver, pero vostede non ten nada que ver nesto do rei, o sea, chámanlle o rei, e é o rei da festa vostede. No, a ver, no, porque a ver como che dixo, eu Isto non contaba, entre os 39 anos. Eu que eu teño moita, como che dixo? Eu son moi envidioso. Envexa, Sabes o que che sí, digo? sufre de envexa. Sufro de envexa, entón, porque claro, a ver, eu dígoche unha cousa. Eu estou a veces na casa, estou mirando pola ventana, estou alí no Alféizar, está a xente pensando, a xente que me mira con mirada así ao infinito, pensará que son un filósofo, que penso moito, que teño un pensamento crítico extraordinario, pero non, o que estou é mirando pa o veciño, porque outro día chegou o veciño cun arcón congelador novo á casa e dixen, ai, ese arcón sería bo telo. Ah. Claro. E despois tocoulle na primitiva, tocoulle un, comprou un coche. Ai, e dixen, ai, ese coche sería bo telo. Caramba. E a primitiva era bo tela tamén. Tamén. Entón, bueno, pois claro, que me un día ven cun chimpín. Era... Oi, o chimpín sería bo telo tamén. Entón, claro, o alcume eu penso que me vén de aí. Sí, no, está claro. Sí, no? No creo que Pode ser. A ver, non hai que ser moi pitonisa ni moi psicóloga para saber eso. Vente Claro. de aí tranquilamente. Oye, pois eu esperaba, verdad que esperaba outro tipo de historia ou de Sí, non no? pasa nada, porque esto se remonta, esta gala sigue adiante, Sí, porque sí. vostede hoxe está aquí, que duda cabe. Cabe duda. Entón, que lle está parecendo a gala? Bueno, a min estame encantando, paréceme maravillosa, estupenda. Este mullerenaxe que fixéchedes aquí, Sí, a Rosa. a Rosa, do buraco, paréceme maravilloso. Claro. De feito, fíxenlle unha canción. Que me dis? Fíxenlle unha canción. Bueno. Pero fíxenlle eu, eh. Queren escoitar? No, por suposto, claro, sí, Veña. sí, me quedé con a boca abierta. É de primicia. É deprimente. No, de primicia, quero dicir. É así. Bien. Que hai neste buratiño un can pereliño, que hai neste buratón un can perelón, Que hai nesta artesa unha ovella tesa, e neste fallado un gato esfolado, e neste corredor os brazos ao redor, chimpín. Pero sábela. Bravo, bravo, bravo. Pero como sabes? Claro que a sei, porque esa canción non é súa, é unha canción popular, sabe todo o mundo. Xa che dixen que era envixoso. Carai, hasta este punto. Che dixen que tiña envexa. Pero vostede ten un problema serio. Bueno, es un problema que vostede vai arranxar fora de aquí, Seguramente, pero teño que miralo. Unha dúbida, o rei do botelo, o rei do botelo, como se chama vostede? Eu chámome Paco, pero a min gusta que me chamen pa comer. Ai, Dios mío. Pero ese, no, pero ese no. Son gracioso, verdad? No, pero es un chiste porque sabe todo o mundo, xa non lle fomenten o problema, porque no tipo encantador, Claro, o tipo no. encantador. É A verdad que a mí me caes ben, o sea, non quixera que melloraras desa cuestión. É que me come, cómeme por dentro No, os cómeche ciúmes por cómeme, cómeme. Tamén che digo, Dime. é unha cousa boa é dicilo, Sí. é recoñecelo. Eso sí, porque eso a partir sí. de aí. Oye, pois igual por o ano, pois está vostede moi mellorado e realmente Sí. o rei do botelo, oye, un botelo de tofu, tranquilamente. Oye, ah. Falamos con Rosa rapidamente, nos bota unha man. Bueno, pois agora a verdade é que é un momento delicado porque igual non está ben, se vostede sufre deso, que Sí. este no que ven agora, porque agora ven un momento é un posto que vostede non ten, que é o posto do pregoeiro. Ai, o posto do pregoeiro, que bo sería telo. Sería bo telo ese posto. Ai, sería bo telo, sería bo telo. Pero mire, para que non lle quede mal sabor de boca, eu Sí. téñolle aquí un regalo que xa yo tiña, Sí. pero vaino levar, o sea, non ten que envexar nada, porque lle teño un botelo que o fixen Ai. esta mañá. Bueno, gracias, Concha. Eu agradézocho de corazón. Vouche dicir, mira que boteliño. Aparte está fresco, que aínda non está nin afumado nin nada. Nada, está sin curar, como seu da Pois. envexa, está sin curar. Este é un botelo que vos diredes, un botelo fresco, normal, mira, aínda rezuma, mira, cheira, cheira. Sí, confirmo. <laughs> Fáltame. É un botelo máxico, porque eu xa sabes, son pitonisa, adiviña, e por exemplo, neste botelo, mira, mira, mira o que vexo por aquí. Vexo, ten cousas dentro. Bueno. Ten, mira, a copia da chave do coche que non encontraba está dentro do botelo. Que me dis? Está dentro mira do botelo. que tamén a buscala, buscala, sí, buscala. Está de, mira, vámolo a abrir, é que eu non podo, vamos a abrir isto. Veña, por porque favor. a xente sigue sin creerme, eh. Sigue sin creerme. A ver este botelo, que maravilla, que textura. Me pode aguantar aí? Claro, Aguántame a tripa. Na tripa. Aguántoche na tripa. Bueno. As chaves do coche! Bueno. As chaves do coche! No botelo. No botelo. Vou quedar eu con elas de momento. Bueno. Mira, que ten vostede por aquí? Pois mira, ten un WhatsApp sin contestar. Que me dis? Aquí está, Paco, a que hora chegas? Un WhatsApp sin contestar, Paco. Bueno, a ver, claro, despois a min a xente bótame en cara cousas, claro. Non estou no que estou, estou no outro. Está noutra cousa. Estou no mismo veciño, claro. E, mira, mira, ten vostede aquí... Ai, Paco, por favor, unha cita do Sergas. Ai. Dentro do botelo. Mira, ten nefroloxía 12 de xuño de 2026. Eu sabía, Ás sabía, 11 da mañán ten que ir vostede alí a Orense. Bueno, pois terei que ir. Orense, como decía miña abuela, porque eu son de Orense. Ai, és de Orense. Eu son de Orense. Xa se nota porque ti tes moita chispa. Teño moita chispa, teño, no, máis hei de ter. Leve Bueno. vostede botelo, moitísimas Moitas grazas. gracias. Un aplauso pro rei do botelo. Bueno, gracias. Por favor. Por favor. Ai, Dios mío, qué momento. Bueno, vou necesitar a Marcos que me axude tamén a retirar outra vez. Marcos, tes que entrar en escena porque eu con todo non podo. Agora chega o momento de recibir o noso pregoeiro que, como lles decía, bueno, todo o mundo ten virtudes e defectos pois este señor pois tamén ten o seu defecto. Este señor pregoeiro é coruñés. E bueno, tamén o vai levando igual que Paco, vai mellorando o seu, pois el tamén, eh? Vai estar con nós hoxe aquí Luis Padín, que el é técnico en viticultura e tamén en enoloxía. Docente e sumiller. Mira que sorte andar probando aí os viños. Pasa que non os trajan, claro. Si é sorte, si é desgracia. Ten tras de sí unha longa traxectoria na difusión e promoción dos viños galegos, e especialmente nos de denominación de orixe Valdeorresa. Con todas vos e todos vos, Luis Padín. Un forte aplauso. Bueno, moitas grazas a todos. Uf. <laughs> Primeiro empezo recoñecendo que son coruño, vale? Polo tanto, teño dous problemas. Un, ser coruño, son castelán falante, me teño que andar traducindo, polo tanto, aínda máis atranco todavía, vale? Sí, non, podo falar en coruño? Va, neno, guá. <laughs> Imos intentalo en galego. Uf, cando empezaba a plantexarme facer o pregón e comenzaba con ser de agradecidos e ser ben nacidos, de ser nacidos se pode poñer dos dous lados, non? Xa o comentou antes, polo tanto, esa parte quero empezar por ela, non? Cando me chamou Margarida para hacer unha proposta, díxenlle sí ao momento. Por qué? Porque eu teño un vínculo importante co Barco de Valdeorras, e o que teño por enriba de todo moita débeda co Barco de Valdeorras, ca comarca, cas xentes, e a partir de agora ca festa do Botelo, non? Entón, despois pasaron unhas horas, eu lle dixen unha frase que lle dixen que cando podía dicilo para chulearme, que so moi coruño tamén, o de chulearnos, non? Entón me dixo que tiña que esperar que pasara lóxicamente por un proceso, non? E a medida que iba pasando o tempo, pois íbame encollendo, íbame encollendo, íbame encollendo, hasta que me pudo o medo, non? Eu estou acostumbrado a falar en público, é dicir, evidentemente, a un público que lle veo a cara, é dicir, non son un artista como son todos eles, e non son quen de. levar esa línea. Me tiña que haber metido un par de viños e non me deu tempo, entón aínda estou, non é coña. Si tuverades todos unha copa da man, pois eu estaría máis tranquilo que Dios, porque aí me sento moi seguro. Pero, polo tanto, entón, cando empecé con todo isto, dixen, hostia, xa o teño, vou non facer, vou falar de viño, gastronomía, que é onde me podo sentir un poquiño máis seguro. Falei con meu fillo, que aparte o que me asesora, o que leva tal, e lle dixen, joder, como fago, Alejandro, como fago? Me dice, cóntalle as túas caralladas. Vale, as caralladas de vello. E ao final empecé a coller medo, e ao final me vou a tratar de sentir o máis cómodo posible falando desto. Primeiro, repito, reitero o meu agradecemento. Evidentemente, ao alcalde, a teniente de alcalde, a toda a corporación municipal, a toda a ciudadanía, a toda a comarca e a todos aqueles que me botaron unha man para coñecer ben esta terra. Entón, pido perdón, non vai a ser un discurso acorde á festa, sino que vai a ser un pouco porque Margarida, non sei se vichedes a roda de prensa cando presentou, no, e dixo algo así, non, as palabras non son exactas, pero dixo algo así de como que xa está nos últimos días de súa vida e demos de non estou mentindo, non sei se ela non quería decir eso, daba pa diante, daba pa atrás, e non sabía como, o dixo ben, pero a min sonoume a canto de cisne, sabes? Entón dixe, pois mira, vou a aproveitar e vou a falar do meu contacto coa comarca de Valdeorras, porque moitas veces entendemos as cousas mellor dos de fora que dos de dentro, é dicir, é difícil ser profeta na súa terra, moi complicado. Eu, afortunadamente, como levo 32 anos de oficio no mundo do viño, pois xa non podo chegar a máis, é dicir, o colafón meu, tiña razón Margarida, aquí remato. Aquí remato. Non porque pense morrer, non van por aí os tiros, pero xa que máis podo facer, é dicir, non, xa teño todos os premios, he percorrido e vou seguir percorrendo máis de 40 países vitícolas do mundo, teño dous espacios de radio, é dicir, non podo facer, non podo conseguir. Fixéronme unha homenaxe anterior a isto, para min é unha homenaxe, fixéronme en Madrid e a primeira homenaxe que me fixo no mundo do viño fíxome en Portugal. Vedes como non é doado ser profeta na propia terra, é complicadísimo. Pero vos o fixedes de maravilla, é dicir, o exemplo foi tanto co homenaxe a persoa que o quere, que realmente o necesita, que o necesita porque necesitamos sentirnos queridos ca nosa xente, é fundamental si non parece que estamos perdendo tempo. Ademais se veía perfectamente que era unha muller que disfruta do seu traballo. Eu fun hosteleiro, de feito, eu vin aquí, bueno, vou contar todo isto para que non pensedes que só son unha cara bonita e un corpo para o deseo, de acordo? É dicir, hai detrás unha persoa que sinte, padece e disfruta. No, porque a veces esto leva a erro moitas veces. Non é coña, eh? Non sei como sentides vos, pero me sinto así. Pero vou a retomar hai 32 anos que, home, coñezo Valdeorras algo máis, non? Pero hai 32 anos empecé a traballar no mundo do viño. E as primeiras adegas que visitei eu en Galicia, as primeiras adegas onde puxen eu os pés, foron aquí en Valdeorras. Como bon coruño, evidentemente xa iba aos chiringuitos que se montan en Betanzos, alí non lle chamamos, como lle chaman nas Rías Baixas, alí abre, colgamos o loureiro e pechámolo, non? Que, por certo, a raíz de ese tiven tamén que conocer. Daquelas non existía Almas, pero sí existía Alcasence, non? É dicir, os problemas todos que arrastro ahora do estómago, o ten a culpa o viño de Betanzos. Por certo, son pregoeiro de Betanzos, cuidado, que non vaya tampouco a pensar. Pero quero dicir, aqueles viños, retomemos e volvamos todos un poquiño. Pois a primeira vez que vin aquí, porque eu, cando montei a vinoteca, a primeira vinoteca de Coruña, hai 32 anos, fago algo de memoria, igual que son 31, o viño que máis vendíamos nós alí era godello. E godello do barco. Evidentemente non había máis godello que do barco. E tampouco había tanto godello no barco, eh? Non había tanto godello no barco. Entón vin porque quería, daquelas levábase moito que nas viñotecas tuviéramos os viños da casa, por decirlo de alguna maneira, non? Pero eu buscaba dentro dunha viñoteca, buscaba a excelencia, que é o que creo que hai que buscar sempre en esta vida. Se non buscamos a excelencia estamos equivocados. Teño un bo amigo de Madrid Que referíndose ao que facemos nós, eu, meu fillo, a empresa, que é unha empresa moi catima, moi pequena, din que somos unhos artesáns, non? É dicir, na vida creo que hai que ser un artesán, non? É dicir, eu son feliz, eu non xogo a quiniela, ni a lotería, ni a nada deso, porque creo que non o preciso, porque son feliz co que teño. Certo é tamén que a miña muller di que estou incapacitado para gañar cartos. Non lle falta razón, pero son feliz. Entón, é dicir, a felicidade chégase primeiro deseando ben a todo o mundo, na medida do posible, se algún fillo de puta que coñezo que non lle deseo o mellor, despois falaremos desto, e despois tratando constantemente de facer cada día un pouquiño, ser un pouquiño mellor persoa e facer un pouquiño mellor o seu traballo. Eu me sinto moi orgulloso de todo o que viña facendo. Entón, aquela visita que fixe a aquelas bodegas, seis bodegas, dúas delas cooperativas, vou decir os nomes. As dúas cooperativas, obvio, A Tapada, Joaquín Rebolledo, levo catro, me faltan dúas. Medorras e os Cinco Irmáns. Tres desas xa non existen. Estamos de acordo? E dúas delas non me deixaron entrar. Ahora cada un que empece, os que teñan máis idade, os que me coñezan, os que sepan un poquiño máis deste do mundo do viño, se seguramente estén na cabeciña dándolle unha volta a ver onde non o deixaron entrar. Non me deixaron entrar non por ser eu, que o entendo, que o entendo, senón porque daquelas pois, estaba, vai vir esta aquí a ver que facemos o que máis non? É dicir, isto ven a colación de que estamos en un momento en que o viño necesita de outras ferramentas, non solamente de estas que temos, non? Entón, ese foi o inicio, cando empeceime a chegar eu aquí, e coñecen moitos dos adegueiros, algúns xa os tiven a oportunidade de saludalo, pero botaros contas, de pensar un pouco isto que como cambiou, cambiouche o conto, non? É dicir, daquela xa variedade godello, en todas partes, está escrito, non o estou inventando, a godello tiña a sona de que era oxidativa. E ninguén quería traballar ca godello porque decía que era oxidativa. Era un mantra que colocábanse uns a outros e íbase repetindo sistemáticamente. Naciu en Madrid, porque seguramente aquí alguén lle dixo, no, é que a godello tal, no, isto moito mellor o palomino, moito mellor en algúns casos a moza fresca, que a mí me gusta, pero dicir, que vai ter tamén un oco. Pero despois eu en aquel momento xa me din conta de que o pouco godello que había tiña a capacidade que non ten prácticamente moi poucas uvas. A godello, unha vez que a vas coñecendo, ten, aparte de ser unha maravillosa uva, podíamos falar moitísimo das ventaxas que ten, é dicir, é unha uva que é capaz de transmitir de onde está plantada. Eso é a hostia, eh? O sea, facendo ben, sin facer trampas, e non facendo moitísima intervención, pódese saber si está plantado nun suelo granítico, pódese saber si está en un suelo pizarroso, pódese saber si está máis cerca dos 600 ou máis cerca dos 300 metros. Eso pensade que é a hostia. Está falando de vos. Moitas veces as adegas gústalle falar do enólogo, gústalle falar deles mesmos. O importante é a vide. É capaz de falar de nós, de vos e de min. Eu non son de Valdeorras, pero síntome. Por qué? Porque disfruto de Valdeorras. Disfruto de ese traballo enorme que está facendo. E temos algo que en estos momentos anhela e desexa medio mundo. A godello. Outro día, nun periódico, unha rapaza, pódese dicir que unha rapaza non o fixo ben? Sí, non me levades preso. Vale, cojonudo. Cuidado que me veño arriba, eh. Pois unha rapaza escribía a decir de que estaba harta da godellitis. Por el amor de Dios. Hai 30 anos na miña casa era o viño por excelencia. Por qué? Era moi sinxelo, entraba xente por a porta daquelas a uva de moda que marcaba tendencia o posmodernismo que facía que siguen facendo as vinotecas e todo o mundo, falaban todas de Caíño. Caíño en Galicia é un caixón desastre. Calquer cousa que é tinta non sabes que é Caíño, porque hai un montón de caíños, é dicir, un erro enorme. É dicir, eu, sin embargo, entraba alguén pola porta e dicía, un godello. Sobraba decir Valdeorras porque non había máis posibilidades que fora de aquí de Valdeorras. Para si un buscaba un godello de calidade. Entón, polo tanto, aí estaba ese primer inicio que teño eu con esa variedade. Falando, volvendo á variedade,. Todos hemos escoitado lo de Horacio, faltaría máis. Empecé a dar clases a alumnos de hostelería, a faceros a idea, rapaces de en torno aos 20 anos, de 18 a 20 anos, 22 rapaces, e os traxen nun autobús a que coñeceran Valdeorras. A imaxe, con todos os medos, eles daros conta que, a ver, os rapaces son como a cepa, exactamente igual, solo pensan en reproducirse, vai, se tiran o calcetín. É dicir, non está pensando si vas a facer viño ou si vas a facer un home ou unha muller de provecho, non, están pensando en reproducirse. Eu viña cos rapaces, cos 22 rapaces, eu viña sentado detrás, ca cabeza hecha un bombo, escoitando as súas... Daquelas non decían bro, pero bueno, daba igual, sonábame igual que bro. E cando chego aquí, e dixen eu, joder, a ver como consigo ahora que estos energúmenos... Hoi algún deles, unha delas, unha rapaza delas, é a responsable do bar de viños de un dos equipos de Inglaterra máis potentes. É a sumiller das sumilleres máis rentables. E outro está outro deles é o sumiller responsable dun dos mellores restaurantes, cadeas de restaurantes de Cataluña, non? É dicir, pero daquelas eran unos energúmenos ahora ao final non. E cando cheguei, íbamos pola viña, andando pola viña, e para eles era a súa primeira viña, íbamos andando pola viña, e Horacio, o coñecedes prácticamente, si, supoño que todos, menudiño, enxuto, pequeno, como un bimbo, difícil de doblar, pero con ese tono de voz tan pequeniño, non? Que apenas era un susurro. E os 20 rapaces detrás, calados, a sensación de o flautista de Hamelín. Eu teño unha imaxen de atrás vendo aquelo e dixen, o que non consigue este home, non consigue Valdeorras, non o consigue ninguén. Domesticou aquelas bestas. Polo tanto, o meu agradecemento ao nombre do viño tamén á comarca de Valdeorras. Como aquelo funcionou ben, me vin arriba e automáticamente empecé a traer grupos de xente en autobús. A ver, isto que ahora fai a Xunta é que leva moreas de vellos dun lado para outro. Pois empecé a no facerlo, o facía con xente de distintas edades. Os coruños e os de Oleiros. Por certo, os de Oleiros son moi interesantes, que o concello con maior renta per cápita de toda Galicia e unha das máis altas de España. Que todos os anos, ou prácticamente todos os anos, este ano repetimos, os veño a traer aquí. Pois viñamos con autobús, aínda estaba daquelas, as primeiras veces estaba o anterior alcalde. Recordo que eu, hai anos, chegaba co autobús, non se facía aí a feira, facíase aquí al lado. Chegábamos co autobús e viña un coche da Policía Municipal a escoltarnos para parar xusto diante da feira e viña o alcalde a saludarme. Para min foi a hostia. E para os que viñan comigo dixeron, hostia, pois igual Paudín ten algo de mando en plaza. É dicir, bueno, pois a raíz de eso empezou o enoturismo, non digo de coña, porque despois empezábamos a decir, non había isto que hoxe é normal, eso que pasa, que se fai, que temos aquí o responsable das portas abertas, das adegas, eso que é común, eso que funciona, eso que é parte do futuro, por non decir o presente, o enoturismo é o vinte e tantos por centos en momentos de crisis que vamos a falar ahora en breve del. Xa levo dous avisos que vou falar da crisis. Pois alí tamén xurde ese vínculo potente, poderoso e magnífico, porque é un altavoz da hostia. A mellor botella de vino que se vendida, a mellor con diferencia non é a que recomenda o sumiller ou o periodista prestixioso, é mentira. A mellor botella do mundo vendida sempre é a que aquel que a compra na bodega, a compra dentro da bodega, visitando a bodega e despois a leva a unha mesa. Ese é o mellor vendedor de viños que podamos ter, con moitísima diferencia. Por lo tanto, ese a nivel mundial, insisto, falando de a nivel mundial. Hai 2 anos, como digo, estiven en máis de 40 países vitícolas do mundo. Vitícolas, de produción de viño. Un dos destinos que ía por antonomasia, que tiña na cabeza ben metido, era Nueva Zelanda e Australia. Os cito os dous xuntos porque xa que vas pa alí, vas a un e vas a outro. É dicir, non porque son distintos, pero teñen algo en común. E se estaba a producir unha milagre con Nueva Zelanda. A milagre, tal milagre foi que de repente hai apenas un ano o presidente actual de aquel momento de AOIV, que é o organismo que engloba todo o mundo do viño a nivel mundial, pois era neozelandés, non? E por que era neozelandés? E por que había conseguido Nueva Zelanda que os seus viños tuveran unha rentabilidade máis altas que o resto do mundo e subindo? Porque todos conocemos o prestixio de Francia, todos conocíamos a Estados Unidos, pero Nueva Zelanda de repente consigue o que non había conseguido ninguén. E queríamos saber por qué había conseguido aquelo. Aparte de aprender moitísimo de enoturismo, hai unha anécdota que os podo contar dali de Nueva Zelanda. Primeiro, o máis que máis nos impactou foi que estábamos en unha das bodegas máis pequeniñas de un home que traballa en biodinámico, pero limpo, insisto, pero limpo, se pode ser biodinámico. Teño un amigo que lle gustan moito as mulleres hippies e di acompaña maiores, machismo, ora vai machismo seguro, e acompaña maiores, pero as limpas. O mismo podía ser un home que unha muller, me dá o mesmo. Entón, ese proceso de biodinámica limpo, facendo ben, é unha auténtica maravilla. Era un home de unha pequena produción, moi pequeniña. E ao día seguinte íbamos a unha das bodegas máis grandes e prestixiosas de Nueva Zelanda, máis coñecida, máis internacional, hasta tal punto que ten unha viña detrás de ese palacio que ten alí donde ten a bodega, restaurantes para bodas e banquetes. A viña que ten na parte de atrás es atrezo pa facerse a boda, pa facer as fotografías da boda. O sea, a viña está, pero está plantada, produce uva, pero non se utiliza para poder facer viño porque ten uns rendimientos moi altos e ese non é o uso que se lle dá. Polo tanto, e cando estábamos en esa bodega dese pequeniño produtor, e lle dixemos que íbamos ir ao día seguinte a unha fábrica de viño, dixo, magnífica, excelente, o fan moi ben e son unha boa imaxe. Eso aquí non pasa, eh? Eso é unha maldade mía, pero é certo. O ano pasado estivemos hai 2 anos. Bueno, vou todos os anos a Rioxa, que teño moito vínculo. Por certo, falando de Rioxa, sabedes que o actual director xeral, director xerente da Rioxa é de aquí? Pablo Franco. A persoa máis poderosa do mundo do viño de España é de aquí. E traballou aquí no Consello Regulador, e formouse aquí no Consello Regulador. É un tipo que coñece ben isto. Eles teñen alí unha uva branca, aí van moitos anos plantando branco, teñen unha uva branca que se llama Maturana Branca, que é a irmán da Godello. O seu pai e a súa nai son as mesmos. A súa nai é a castellana branca e o seu pai o sabiñín, o trábine. É a uva pola que está apostando a Rioxa, eh? Pero a uva é de aquí. Cando estuvemos alí en Nova Zelanda, en Australia, bueno, nós, non porque seamos cotillas, que tamén, sempre se nos vai a mirada para todos os lados, non? Entón veíamos caixas de godellos de Valdeorras en prácticamente todas as adegas. Acojonante. O sea, unha sensación desta que dices tú, buah, pero que fuerte esto, non? E automáticamente surdía a pregunta, non? Esto a que é debido? É dicir, é debido a que están todos apostando clarísimamente. O mundo se está rendindo aos pés de Godello, non? E como pode alguén de nós decir que está harto de godellitis? Para algo bon que temos, carallo, e nós mesmos botamos de pedras enriba. A xente o que ten que saber que a Godello é nosa. Seino que hai nas en moitos sitios, son consciente de feito, un tirón de orellas para algún da Xunta. Non, ninguén ten que levantar a man, vale? Sí. A documentación que temos da Godello hai que sacala a través da información que pasaron os de Portugal, os estudios de Portugal. Sempre chegamos tarde a todas partes, eh? Así como de Albariño, non, que aí sí que lle botamos tempo, o que fixera falta, a Godello non lle botamos o tempo. E toda a información que hai, de feito, é a Gouveio portuguesa é a que pódese buscar a boa información, donde se sabe quen é o pai, quen é a nai e demais. Pero hai máis cousas. Donde temos un maior número de clones é aquí. Onde temos cepas vellas, hai non moitos, estiven en zonas donde incluso, que é curioso, tedes cepas, non viñas, sino cepas Con algunhas cepas de godello de máis de 200, casi, incluso seguramente de máis de 300 anos, plantados donde nunca me imaginei, mirando cara ao norte, mirando cara ao norte. Dicir, aquí hubo xa moito godello donde se buscaba outras as posibilidades enormes que ten esa casta. Que é vosa. Unha das cousas que fixen tamén, que do que me sinto moi extremadamente orgulloso, e que xa o vin que o copiaron e o dixeron máis de algunha vez, o de Gran Cru da Godello. Si todos queren facer o sistema piramidal, os godellos de aquí son imbatibles, que diría o presidente do goberno. Como o seu chuletón, é dicir, os godellos de Valdeorras son imbatibles. Hemos probado godellos en moitísimos sitios, pero os godellos de Valdeorras son imbatibles. Totalmente imbatibles, con a particularidade que aínda por encima transmiten eso. Seguindo avanzando un pouco co que veño facendo, co que fixen, e que sigo facendo, cando traía toda aquela xente aquí, xa en tres ocasións, algúns, cando a última foi este ano, pero a dúas veces antes, les dábamos de regalo, de agasallo a cada un deles unha cepa de godello. E me gusta de vez en cando, cando vexo que me mandan a fotografía de como van aquel godello que vende aquí de Valdeorras para o mundo. É dicir, isto é o que temos que sentirnos orgullosos. Non ten que preocuparnos que Valdeorras, que El Bierzo teña godello, non ten que preocuparnos que Monterrei teña godello, que moitísimas bodegas do Ribeiro se centren na godello, non ten que preocuparnos en absoluto, porque os godellos como os de Valdeorras solo están en Valdeorras. O que hai que vender é territorio. E quen pode maior dibuixar o territorio é, en este caso, a variedade de godello. Pero moitas grazas. Cando me plantexaba isto, do escrito no escrito, hai dúas somos comarca, o Sil, fixéronme dúas entrevistas, me encantaron. Non tanto a entrevista, sino o que puxeron elas, non? Porque eu o que dixen eu o puxeron tan bonito que podía haber sido o discurso, tiña que haberlos grapado e complementar un con outro, é dicir, de que quero falar agora? Quero falar da posta en valor de esa promoción e ese respeto que os ten, porque o tedes ganado, a prensa. Por aquí hai algún adegueiro que o sabe. Eu viña a catar aquí para a guía dende hai moitos anos. Empezamos ao principio co antigo presidente, eu coñecín a un que estaba antes de Antonio Raulín, non me acordo como se chamaba, aquel presidente que tuvera de e dende aquela pois con outros moitos presidentes. A primeira vez que a mí me invitaron a catar profesionalmente un panel de cata foi aquí en Valdeorras. Despois xa, ahora xa non quero ir, ahora me invitan, non quero dir que non quero vir aquí, é dicir, me invitan aos concursos por medio mundo e xa rechazo porque non disfruto, eu disfrutaba catando. A xente do Consello Regulador sabe que aparte disfrutaba porque me medía a mí mismo, trataba de entender o que estaba facendo. Pero despois tamén o facía ao revés, ao mesmo tempo que eu viña aquí a catar, a aprender e a aprender da xente que sabe, que son os de aquí, non eu, pero eu tomaba boas notas e bos recortes e fixemos a guía de viños. Entón, para a guía de viños, eu sempre me gusta facelo pola xente que sabe, é dicir, non podes traer alguén de fora. Eu recordo escoitar, mirar que bestas son. Se hai algún de Madrid que tape os ollos, vale? Os oídos, perdón, e os ollos tamén. Porque igual acabo con un gesto como el del cuervo de Moreno. Lo estoy viendo gráficamente. Bueno, tildaban a la godello de amarga. Primeiro que a palabra non é amarga, sería amargosa. É unha característica propia da calidade. Ese final amargoso tan elegante que ten a godello, pero claro, quen pode valorar eso? Quen é de aquí? Só quen sabe que eso está na variedade onde tes un clima como o que tes aquí. Si non, eso non existe. Polo tanto, non soamente está dicindo son godellos, sino te está dicindo algo máis. Te está dicindo si foi un ano cálido ou un ano con choiva. Dicir, eso é acojonante, é capaz de eso. Entón, eso non é, nunca é un defecto. Bueno, pois eles decían de que tiñan ese amargo e que era unha variedade que tiña ese amargo, decían en Madrid. É como cando din, no, é que a mí os grelos teño que... Sabedes o que son os grelos? Solamente. E me din, no, é que hai que blanquealos. A ver, si non te gustan os grelos, non pidas grelos, hostia, pide repolo, joder. Pero non compliquen, é que, joder, non podemos deixar. É que nos están a cambiar el gusto, coño. O dos pimientos de Padrón. A base de que, no, é que mellor que non piquen, pica, non, pois non os quero. Pois coño, non pidas pimentos de Padrón. É que hemos conseguido de que non macheen e ao final os pimientos de Padrón non pican. Non podemos deixar que a xente de fora diga o que queremos. E eso estades a conseguir. Que isto é o fantástico. Pero antes me vou a meter, vou a terminar con o panel de catadores. Entón, eu viña aquí e decía, bueno, vou a coller a un grupo de catadores, os técnicos do Consello Regulador, para catar para a guía, vale? E viña, pois, unha vez ao ano ou dúas veces ao ano, e demais, e logo cataba con un grupo de compañeiros da guía, pero aparte deso, despois facía o que chamaba a cata dos grandes ouros, non? Para a guía. E viña aquí, entón lle decía ao Consello Regulador que quería que estivera algún dos técnicos, normalmente todos viñan a botarme unha man, e aparte, pois eu escollía sempre un ou dous catadores. E daquela tiña dous de man. Un era José Luis Casas, que creo que sigue sendo hostelero aquí, non lo sé, que non fallaba. José Luis nunca fallaba, sempre chegaba tarde, o sea, era acojonante. O sea, sí, no era hostia. Pero claro, eu se decía, pero todo o mundo tranquilo, todo o mundo tranquilo. Despois bota unha sonrisa e eu deshágome e digo, te quero, é o carallo. É dicir, era desta xente que ten ese don. E outro era un tal Aurentino, Tino, que a mí o primeiro que costoume acordarme de Aurentino, dicía, carallo, e me decía, chámame Tino. E digo, joder, que non te coñezo, coño, non sei se é un insulto pasar de Aurentino a Tino. Era un home que traballaba no Consello, bueno, non traballaba, cataba para o Consello Regulador. Cataba para o Consello Regulador, me acabo de enterar hai nada que tamén, que sigue catando. E cataba para o Consello Regulador. Pero a mí me interesaba moito porque cataba de puta madre. Supoño que se irá facendo, facía moi ben, afinaba. A mí me interesa a xente que afina, sabes? A xente que aposta, quero dicir, porque a veces que queremos ser máis críticos do que debíamos, non? Por lo tanto, me interesaba. Pero había unha historia chulísima con el, que era que remataba a cata, bueno, é un home que non é moi de facer moitos aladacas, non, moito, non moi expresivo. Entón, rematábamos a cata os viños, era unha, darnos conta que eran viños que xa habíamos probado e collía o mellor do mellor, o sea, todo o que había alí era a excelencia. Claro, el o invitaban, como os outros catadores os invitaban a pasar cata aos depósitos, a veces un poquiño mellor, a veces un poquiño peor, é dicir, non era tal. E, sin embargo, para aquela cata era a élite. E entón, unha das veces, o home sabía que xa non podía máis, e dixo, coño, pero estos vinos non os probo eu aquí no Consello Regulador. É dicir, claro, non probaba porque o que cando lle tocaba catar, lle tocaba atacar de todo, e ao mellor había un bon. E alí era unha tanda entera de vinte e tantos, trinta e tantos viños da gama alta de Valdeorras, todos para chuparse os dedos. Por lo tanto, a xente, os que saben dos viños vosos, sodes vos, de acordo? Non fagades caso a eso de a esto lle sobra ou a esto lle falta. É dicir, quen ten que falar. A mí cando me poñen os pelos de punta, cando vexo que ven algún periodista de fora, cando informa, parece que o que di é así. Dicir, pero que me estás a contar? Joder, que me estás a contar, no? Eu recordo aquelas catas donde parecía que a uva godello era oxidativa, porque alguén lle había dito que era oxidativa. É dicir, a xente de aquí é que ten que falar o viño, ten que falar a xente de aquí. Seguindo falando que estaba aí un momento falando dos medios, e xa vou rematando. Falando dos medios, había unha cousa que a sañada se nota moito, vale? Estamos en un sitio acojonante, porque cando estás nas zonas límites as diferencias. A min eso gústame moito, non me gusta a meterse unha garantía, non? É dicir, cando tes unha viña sempre estable, unha mano de obra máis ou menos con o mesmo enólogo, máis ou menos, ao final consigues, pero as diferencias climáticas dun ano a outro están aí, nótase. Isto é para min fundamental, é dicir, é imprescindible, notas os anos máis cálidos de non, máis flor blanca, e demais, todo isto aparece. Pero había uns viños que aínda que fora un año malo, un ano bon, os viños sempre estaban perfectos, prácticamente. Pero perfectos de excelencia. Eu non entendía onde estaba aquelo. Eran viños tintos, ademais. Eran viños tintos. Pero eran viños moi baratos, porque un tamén se deixa levar cando ve o precio do viño, pois te pos máis firme, non? Ante un viño caro, pois, di, coño, pois igual estou eu mal ese día. E había unha tanda de viños tintos, con moito cor, con moita capa, eran anos tamén donde se estaba moi de moda ese tipo de viños que puntuábamos polas nobes. A mí me chiflaban e automáticamente chamaba ao adegueiro e os precios eran baratísimos, tirábamos, non? Eran garnachas tintureiras, vale? Ao principio había moi pouquiñas. Te podo falar de 4, logo foron 9, logo foron 13, logo foi aumentando, non? Entón, cando probamos todo isto, e me dixen, pero se isto é unha maravilla, joder. Se o que temos aquí é unha maravilla. Porque Galicia non ten viñas vellas, ten cepas vellas, pero non ten viñas vellas. As viñas máis vellas de toda Galicia están aquí. As pouquiñas que quedan, é dicir, e logo cepas soltas, non? Entón, automáticamente, dixen, para, frena. E aí me poño en contacto cos rapaces do SIL. E digo, mira, o Consello Regulador, propoño facer isto. Imos facer unha cata de viñas, de vinos, de viñas vellas da comarca e traigo aos directores técnicos de Galicia, Bierzo, Rioxa e demais. Fixémola, fixeron os medios a súa cobertura e automáticamente aqueles vinos, e hai algún adegueiro por aí que o sabe, pasaron de valer 7 euros a 17 euros. Isto foi así. Por eso é bon saber onde nos movemos, como nos movemos, pero sempre por enriba de todo poñendo valor. Claro, despois veu a parte mala, que aquelo empeza a funcionar e despois todo aquel que tiña garnacha tintureira xa empezaba a meterse. Aí a cagamos porque empezaches a usar garnacha tintureiras de zonas de valle, donde o rendimiento era alto, nada, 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 nada. Aquella esencia, esas poucas que quedan por aí polos laterales, eso é unha maravilla. E pensamos con eso, eu teño unha teoría. Creo que o Botelo podemos falar de 2000 anos de historia, máis ou menos. Eh? Di, seguramente eran os romanos, non? Por o tipo de embutido e demais. Os romanos estuveron aquí, non sei se hai 2000 ou hai 1900 anos, eh? Estiveron aquí. A garnacha leva menos, leva cento e pico de anos. Pero eu estou seguro que hai cento e pico de anos a xente que estaba aquí vivindo dixo, a mencía está ben, pero aí fáltalle algo para o botelo. E aí nace esas garnachas cintureiras que tedes aquí, con ese botelo, que eso é unha armonía de dioses. Eso sí que é unha armonía de dioses. Vou a ir rematando. Vivimos tempos malos do mundo do viño. Se vai poñer peor, moitísimo peor, creerme, moitísimo peor. Porque non son como a pitonisa, vale? Eu tamén leo. E presto atención, presto moitísima atención, non? E hai tempo, e nós sempre hemos apostado por o blanco, de feito comentaba antes desto, non? E levo anos dicindo, que eu recordo, non vou dar o nome do adegueiro, que un ano gana na feira o seu branco, bueno, seguindo ca broma do outro, era na rúa, a feira que era na rúa. Entón gana no branco, e me di, vou arrancar todo o tinto e vou apostar por o branco, o teño clarísimo, Luis. Bueno, ano seguinte ganou en tinto e non ganou en branco. E dixo, mira, eu creo que o tinto... Joder, esto... O viño hai que profesionalizalo. O viño hai que profesionalizalo. Pero hai que profesionalizalo facendo ben. Quixera, teño medo de olvidarme, quixera antes de nada, felicitar ao Consello Regulador polo anuncio publicitario que ten. Eso é acertadísimo. Eso é acertadísimo. Esos viños de aquí non ten que aparecer un youtuber con cara aí haciendo gestitos y muecas y tatuajes hasta en el colodrillo, no. Ten que aparecer esas mans desos homes traballando, falando da viña, falando, entendendo ese linguaxe, no? Porque vamos a ter que vender menos viño, pero para poderlo poñer en valor ten que estar algo detrás. E o que ten que estar detrás é unha realidade. Unha realidade que tedes. Os demais non a teñen. Os demais teñen que andar inventando. Inventando que piso cos pés ou inventando que ao final non hai un patrimonio escrito durante 2000 anos como tedes aquí con todas esas desas bases. E isto está mal e se vai a poñer peor. Antes decía o rei do Botelo, decía que era vegano. El tirano del mundo. El tirano del mundo bebe Coca-Cola. Bebe Coca-Cola y toma hamburguesas. ¿Eh? A ver si está ahí el problema. Hitler era vegano. Y otro hijo de puta. Era vegano y abstemio. Es decir, a ver si está ahí el problema. No lo digo de coña, joder. Vosotros aquí de repente, coño, hostia, en unha hora cubrides 1300 ou 1400 plazas para comer botelo e beber. A hostia, non, darlle unha volta. O sea, os galos, cando os romanos tiñan alí a aldeiña gala, que estaban en contra do imperio daquel momento. Vos sodes a aldea dos galaicos, non dos galos, senón dos galaicos. O que imos facer dentro dun rato, que algúns xa me están dicindo vai acabando, o que imos facer dentro dun rato, esa comunión de ese bandullo coas carnes de todos os porcos que vemos por aí que veñen de fora que non damos abastecido, con todos os viños que temos na comarca, de eso é do que nos temos que sentir orgulloso. E que non os temblen as pernas. Hai que beber viño, hai que comer botelo. E ahora sí que xa vou a rematar. Pero quero dicir unha cousa antes de rematar. Me dan un segundo. Me han quedado moitísimas cosas fora, pero non me acordo, vale? Pido perdón. Me des esa botella. La botella. Gracias. E la última. É de ben nacidos comer botelo e non cocido. Moitísimas grazas, Luis. Vamos te pedir que agardes aí no teu lugar de pregoeiro. Nós estábamos alucinando aquí atrás porque Díjoche que sí, eh. Dígoche, nós somos de Ribeiro, bueno, estábamos pasando un bochorno terrible porque nós non temos máis cultura. Te entendo. Eu que che digo. Te entendo. A min Te entendo. O problema é que eu son persoeiro de honra do Ribeiro. Por lo tanto, bueno, entonces estamos a ben. Alí falarei ben do Ribeiro e aquí Exactamente. Son un mercenario, son un mercenario. Vos son unos actores e eu un vendido. Non somos de calquera cousa, verdad? Non somos de abrevadero, Como a mí, sinceramente, como a mí, o que nos poñan. Como a Pero mí. decíamos, que saber, non Que es saber, que coñecemento. Que maravilla este saber. Ese saber sería Botelo. Sería Botelo, este saber, e nós aí atrás, verdad? Sí, vamos, unha cousa. Mira, para que non marches coas mans valeiras, bueno, levas un botelo, levas un viño, nós queremos que suban aquí a continuación, estamos todos preparades? Margarida Pizcueta e Laurentino Alonso, arriba, a facer a entrega dese agasallo. Hostia. Sei que querías un cartel. Sí. Así que tes o primeiro cartel do Botelo deste ano. Pois moitísimas grazas. A verdad. É que yo pedín un cartel, empecé así, vían que miraban entre eles e dicían, joder, que ratas son, non me van a querer dar el puto cartel. Bueno, perdón. Joder, un millón de grazas a todos, de todo corazón. De verdade. De verdade. Gracias. Millón de gracias. Gracias. Sí, perdón. Un micro, sí, claro. Moitas gracias. Sabes que nos conocemos desde... Sí, hai moitos anos. Máis de dúas décadas. Sí, máis de dúas décadas. Sí, máis de dúas décadas. Unha enciclopedia andante sobre o tema do viño, e ademais eu non me cansei de dicilo estes días cando me preguntaban un pouco por esta festa, a túa querencia por esta terra, sí. Así que agradecidos de que Valdeorras no teu corazón sempre vai por diante. Moitas gracias. Pouco máis que decir, sí que lle pediría aí ao presidente da Diputación, ao su delegado do Goberno, ao director xeral de Turismo da Xunta e ao delegado da Xunta de Galicia, si fan o favor que suban pa aquí pa arriba, por suposto a Rosa tamén a homenaxeada, e facemos esa foto final e para rematar xa pola miña parte, pois disfrutade deste día tan completo, porque non é solo o botelo, non é solo ahora a comida, logo é a troula de toda a tarde, así que eu creo que algún hasta as 12 da noite a Rosa non sei se terá que ir po buraco a facer algún pincho máis por rematar toda esta tarde. Donde? Pois nada, mentres nos colocamos para a foto, eu, nada, quería dar as grazas a todos os que estades aquí, aos que nos acompañades aquí enriba do escenario, a todo mundo que leva traballado tantos días e tantas horas para conseguir que todo isto fose realidade, que todo saíse perfecto como leva saído toda esta gala. Non quero marchar tamén sin dar as grazas a todo o persoal do Concello que fixo posible e que o seu traballo está detrás de todo isto. E non quero marchar, a mí me gustaría que xa que temos o rei do botelo se pusese para foto. E Luís dicía antes que a uva godello que era amarga. Eu dixen, ostra, a ver se vou ser eu a raíña do godello, e non o sabía. Pero como non quero ese tipo de títulos, como non quero ese tipo de títulos, eu creo que a raíña do godello é Valdeorras, e polo tanto, Valdeorras está aquí e está en todas partes. E xa para rematar, porque temos fame e queremos marchar, voulle pedir a Luís que se dé a volta, por favor, e que nos ensine ese coleteiro tan bonito feito con garnacha tintorera. E por último, que aquí hoxe houbo moitas toques de atención e moitos deberes. Luís puxo un e dixo que a garnacha tintorera que maridaba moi ben co botelo. Entón, eu deixo caer así algunha adega que faga garnacha tintorera e que queira o ano que ven, que é a 25 edición, aí o deixo, unha edición moi especial, que queira deixar de gañar para que nós poidamos degustar esa maridaxe tan perfecta, benvido sexa, e canto antes que se poña en contacto con nós. Moitísimas grazas. Ai, que me olvidei que cantamos todos o botelo. Aí está. Agora aproveitamos que está todo o mundo, vamos proxectar a letra atrás, así que acomodádevos no escenario, podedes ir para os dous lados, porque o rei do botelo pois ven tamén a ides acompañarnos no retrouso, vale? De pé, que así é máis bonito. Veña pa arriba. Cuando esté todo o mundo listo. Polo mes de decembro o frío apreta, o sol xa non entra en calquer regueiro. Polo mes de decembro todo o noso val de neve está cuberto. Polo mes de decembro matamos o cocho, se o noso santiño gardou o cortello. Polo mes de decembro comemos filloas da sangue do reco. Todo o mundo. Polo mes de xaneiro comemos o. Comemos los grelos de Mairo Botero. Comemos los grelos de Mairo Botero. Polo mes de xaneiro salgámolo porco, secámolo resto. Comemos los grelos de Mairo Botero. Comemos los grelos de Mairo Botero. Polo mes de xaneiro, cachuchas e patas, a San Antoniño imos ofrecendo. Polo mes de febreiro, ás portas do Entroido, androlla e cacheros. Polo mes de xaneiro, comémolo porco de corpo enteiro. Comemos los grelos de Mairo Botero. Outra vez. Comemos los grelos de Mairo Botero. Polo mes de xaneiro, salgámolo porco, secámolo resto. Comemos los grelos de Mairo Botero. Outra vez. Veña. Comemos los grelos de Mairo Botero. Outra vez. Comemos los grelos de Mairo Botero. Comemos los grelos de Mairo Botero. Moitísimas grazas. Benamorada festa Botelo. Ata pronto, pasade moi ben.